É un proxecto ambicioso, é un laboratorio vivo, é un laboratorio que trata de combinar o coñecemento científico coa sabedoría popular, co coñecemento que teñen as comunidades veciñais e tamén involucrar a administracións, a entidades sociais, para que? Pois para afrontar os retos que se nos aveciñan, retos ambientais, sociais, económicos. O que tratamos é de ter un espazo de experimentación, de investigación, pero tamén de actuación para conseguir un modelo de desenvolvemento rural máis sostible e máis resiliente. O Grupo Xafores ten varias, dentro desta acción, digamos que ten varias subaccións. Unha primeira consiste en ver como están os solos da zona do Barbanza, os solos que teñen distintas especies forestais, que están a distintas altitudes. Entón, o primeiro que fixemos foi unha mostraxe xeral, pois separando por especie forestal, por idade, por altitude, por lumes recurrentes ou non. Despois tamén as comunidades xa viñeron traballando desde fai anos e fixeron actuacións que consistiron en retirada da acacia, retirada de eucaliptos, introducción de gando. Tamén aí nesas parcelas queremos ver como está en comparación tamén con todo o resto. Esa é unha das accións que xa temos máis ou menos rematada. Outra acción consiste recuperar aqueles solos degradados que foron sometidos a lumes recurrentes e que xa están nun estado pois, de perda de solo importante. Nese caso, o que intentamos é aproveitar recursos locais, que son residuos, e revalorizar eses residuos, valorizalos, que se dice. A captura de carbono é fundamental para evitar o efecto invernadeiro, que é un dos responsables do quentamento global. Entonces, o que queremos é evitar que se desprenda CO2, que se desprendan gases de efecto invernadeiro á atmósfera. Entonces, con esta acción, o que queremos é ver canto carbono se acumula na biomasa, pero tamén nun gran descoñecido que é o reservorio principal de carbono, que é o solo. Un dos principales retos aos que nos enfrontamos é o abandono do rural. O desinterés por o rural, o desinterés e a falta de apoio a iniciativas que fomenten un desenvolvemento máis sostible, que ao mellor volver a prácticas máis tradicionais, máis conservacionistas, que se viñeron aplicando durante moitos anos, seguir ao mellor recuperando algunha destas. Iso é un dos retos, é ese abandono do rural a que leva? Pois leva a que o rural está envellecido, hai un despoboamento, a poboación, a mocidade vaise, porque non atopa unha alternativa clara, económica, que lle permita ter unha vida acomodada. Entón, este abandono do rural en que repercute ao final, en que deriva? Pois non hai o risco de incendios forestais. Estáse perdendo o mosaico agroforestal que protexía, que facía de cinturón, protexía as vivendas, protexía as casas. Lamentablemente, vémolo todos os anos e, desgraciadamente, este ano vímolo dunha maneira moi palpable. Está conlevando unha degradación do solo, unha perda de biodiversidade e, ao final, unha degradación do tecido económico, do tecido social. Revitalizar o rural e que a poboación nova atope un incentivo para quedarse aí, incentivar o uso da terra, incentivar que a mocidade se asente no rural, promover ese relevo xeracional, ese diálogo interxeneracional e multidisciplinar sempre é moi importante para avanzar nun desenvolvemento sostible. Para min, promover tamén o comercio local, o de proximidade. Eu creo que son incluso toda a xestión comunitaria, eu creo que pode chegar a repercutir moi favorablemente nun desenvolvemento resiliente e sostible do territorio. Eu penso que é importante, eu penso que axuda a ter un futuro máis xusto, digamos, eu creo que ese traballo colectivo nos bens comuns, esa cooperación, esa corresponsabilidade por cuidar o que é de todos, eu creo que é un modelo
que favorecen o uso máis racional do territorio. A min, eu particularmente son moi partidaria dese tipo da xestión comunitaria. Penso que ademais axuda a eso, a proximidade, o local, e que pode favorecer ese uso que todos aspiramos, non? Dese desenvolvemento máis sostible, máis respetuoso a nivel ambiental, pero que se traduce despois en benestar social e tamén a nivel económico ten unha repercusión importante.